Cando se aproximaban a Xerusalén, cerca de Betfagé e de Betania, ao pé do monte das Oliveiras, Xesús mandou a 2 discípulos diante. Díxolles: ide á aldea que tendes aí por fronte. Ao que entredes, ides a topar atado un burro que ninguén montou aínda. Soltádeo e traédeo. Se alguén vos pregunta por que o facedes, dicídelle: precisa o Señor, pero de seguida o mandará de volta. Foron alá, atoparon o burro atado a un portal e desatárono. Algúns dos que andaban por alí preguntáronlles: que facedes aí desatando o burro? Eles contestaronlle tal como Xesús lles mandara. Leváronlle o burro a Xesús e cubrírono coas súas roupas para que montara. Moitos estendían tamén os seus mantos no camiño, para que lle servisen de alfombra, e outros ramallos cortados nas chousas. E tanto os que ian diante como os de detrás exclamaban: Entrou en Xerusalén e foi ao templo. Despois de dar unha volta por alí, como xa ia sendo tarde, saiu cos 12 para Betania. Faltaban 2 días para a Pascua e os ácimos. Os sumos sacerdotes e máis os escribas andaban buscando como collelo a traizón para matalo. Pero dicían: durante as festas non é ben, porque se pode armar un rebumbio cando hai aquí tanta xente. Estando Xesús en Betania, recostado na mesa en casa de Simón o leproso, chegou unha muller cun frasco de alabastro cheo de perfume de nardo puro, moi caro. Rompeu o frasco e unxiulle a cabeza. Algúns dos convidados comentaban indignados: pero a que ven este estrago de perfume? Podíase vender en 300 denarios e repartírllelos aos pobres. E alporizábanse contra ela. Pero Xesús dixo: Verk
Xudas Iscariote, un dos 12, foi un dos sumos sacerdotes para entregarlles a Xesús. No primeiro día da festa dos ácimos, cando se sacrificaba o año pascual, preguntáronlle os seus discípulos: «Onde queres que vayamos preparar a cea de Pascua?» El mandou a dos discípulos, dicíndolles: Marcharon os discípulos, e chegando á cidade atoparon todo tal como Xesús lle lo dixera. E prepararon a Pascua. A tardiña foi el cos 12. E estando na mesa comendo, díxolle Xesús: Ich sage euch, einer von euch wird mich verraten und ausliefern. Einer von denen, die zusammen mit mir essen. Eles, poñéndose tristes, empezaron a preguntarlle un por un: «Non serei eu?» Pero el dixo: Einer von euch 12, der mit mir aus der Silberschüssel isst. Der Menschensohn muss zwar seinen Weg gehen, wie die Schrift über ihn sagt, doch wie die Menschen, durch die der Menschensohn verraten wird, für ihn wäre es besser, wenn nie geboren wäre. Mentres estaban a comer, Xesús colleu pan,
deu grazas, partiuno e deullelo, dicindo: e collendo unha copa, dando grazas, pasóullela e todos beberon dela. Díxolles: Das ist mein Blut, das Blut des Bundes, das für viele vergossen wird. Amen. Ich sage euch, ich werde nicht mehr von der Frucht des Weinstocks trinken bis zu dem Tag, an dem ich von Neuem davon trinke, im Reich Gottes. Despois de cantaren os salmos, saíron para o monte das Oliveiras. Díxolles Xesús: Replicoulle Pedro: aínda que tropecen todos, eu non caerei. Xesús respondeulle: Amen, ich sage dir, noch heute Nacht, ehe dir Hand zweimal kräht, wird du mich dreimal verleugnen. Pero Pedro insistiu: aínda que teña que morrer contigo, endexamais te negarei. E o mesmo dicían os outros.
chegaron a unha finca chamada Xetsemaní. E díxolle Xesús aos discípulos: Setzt euch und wartet hier, während ich bete. E levando consigo a Pedro, Santiago e Xoán, empezou a sentir arrepío e angustia. Díxolles: Meine Seele ist zu Tode betriebt. Bleibt hier und wacht. E avanzando un pouco caeu no chan, rogando para que se fose posible pasase dela aquela hora. E dicía: Alles ist dir möglich. Nimm diese Kelch von mir, aber nicht was ich will, sondern was du willst soll geschehen. E volvendo onda eles atopounos dormindo. Díxolle a Pedro: Simon, du schläfst. Konntest du nicht einmal eine Stunde wach bleiben? Wacht und betet, damit ihr nicht in Versuchung geratet. Ihr Geist, ihr willig, aber das Fleisch dich schwach. e arrendándose de novo, volveu a pregar do mesmo xeito. Ao volver, outra vez os atopou dormindo, pois caíanlles os ollos co sono e non sabían que lle dicir. Por terceira vez, volveu Xesús dicindo: Habt ihr immer noch Brot, ihr Haus? Es ist genug. Die Stunde ist gekommen. Jetzt wird ihr Menschensohn den Sündern ausgeliefert. Steht auf, wir wollen gehen. Seht, dir verrettet, dit mir ausliefert, ist da. Estando aínda a falar, presentouse Xudas, un dos 12, acompañado dun tropel de xente armada con espadas e paus. Foran enviados polos sumos sacerdotes, escribas e anciáns. O traidor déralles un contrasinal. Aquel a quen eu de un bico, ese é. Prendédeo e levádeo continuo. E así que chegou, acercouse e díxolle: Mestre! E deulle un bico.
Botáronse en riba e prendérono, pero un dos presentes, desenvainando a espada, feriu a un criado do sumo sacerdote rabenándolle unha orella. Xesús reprendeu-nos dicindo: Ich gegen einen Räuber seid ihr mit Schwertern und Knüppeln aufgezogen, mich festzuhalten. Tag für Tag war ich bei euch im Tempel und ihr habt mich nicht verhaftet, aber das ist geschehen, damit der Schrift in Erfüllung geht. E todos fuxiron, abandonando. Só seguiu un mozo, envolto nunha saba. Detivérono, pero el desenleouse da saba e fuxiu espido. Conduciron a Xesús á casa do sumo sacerdote. E xuntáronse todos os pontífices, anciáns e escribas. Pedro seguiuno de lonxe ata o pazo do sumo sacerdote e sentou alí para quentarse cos criados á beira do lume. Mentres, os sumos sacerdotes e máis o Sanedrín enteiro teimaban por encontrar algunha testemunha contra Xesús para podelo condenar a morte, pero non a atopaban. Moitos testemuñaban en falso contra el, pero non chegaban a porse de acordo. Algúns, erguéndose, trataron de levantarlle un falso testemuño dicindo: nós mesmos lle oímos dicir: eu destruirei este templo feito polo home, e en 3 días construirei outro non feito polo home. Pero nin así chegaban a se poñeren de acordo no testemunho. Entón, erguéndose o sumo sacerdote e adiantándose ata o medio, interrogou a Xesús: non respondes nada? Que é o que estes testemuñan contra ti? Pero el calaba e non respondeu palabra. De novo, lle volveu preguntar o sumo sacerdote: es ti o Mesías, o fillo do bendito? Daquela, o sumo sacerdote, rachando os vestidos, exclamou: que necesidade temos xa de testemuñas? Vos mesmos oístes a blasfemia. Que vos parece? Todos o declararon culpable e que merecía a morte. Algúns empezaron a cuspir nel e tapándolle a cara dábanlle lavazadas dicindo: demóstranos que eres o profeta. Mesmo os criados tamén mallaban nel. Estando Pedro embaixo no patio, chegou unha das criadas do sumo sacerdote. Ao que viu a Pedro quentándose, quedando mirando para el, e díxolle: ti tamén andabas con Xesús de Nazaret. El negouno, dicindo: non sei nada.
nin comprendo de que me falas. E saindo para fora, cantou o galo. A criada volveu no ver outra vez, e empezoulles a dicir aos presentes: este é vos un deles. E de novo el volveu negalo, pero de alí a pouco tamén os presentes empezaron a dicirlle: sí, realmente ti és un deles, ti tamén és Galileo. El, entón, empezou a maldicir e xurar dicindo: eu non coñezo ese home de quen falades. E de contado, por segunda vez cantou o galo. A Pedro acordáronselle as palabras de Xesús: antes de que o galo cante 2 veces, ti hasme negar 3. Saiu para fora e rompeu a chorar. Ao amencer, os sumos sacerdotes, os anciáns e máis os escribas, todo o Sanedrín, despois dunha reunión do Consello, amarraron a Xesús e foron a entregar a Pilato. Pilato preguntoulle: és ti o rei dos xudeus? Respondeulle: e os sumos sacerdotes acusábano de moitas cousas. Pero Pilato volveulle preguntar: non respondes nada? Xa ves de cantas cousas te acusan. Pero Xesús non respondeu nada, deixando moi extrañado a Pilato. Polas festas, tiña o costume de soltar ao preso que lle pedisen. Estaba daquela na cadea un tal Barrabás, xunto con outros alborotadores que nunha revolta mataran a un home. Cando se achegou o xentío, empezou a reclamar o indulto tradicional. Pilato respondeulles: queredes que vos solte o rei dos xudeus? Pois el ben sabía que os sumos sacerdotes lle entregaran por envexa. Pero os sumos sacerdotes encirraban a xente para que lles liberase a Barrabás. Pilato respondeu: e que fago eu con eso que lle chamade rei dos xudeus? A xente volveu berrar: crucifícao! Pilato replicou: pero que mal fixo? Eles berraban aínda máis forte: crucifícao! Pilato, para compracer ao pobo, soltou a Barrabás. E a Xesús, despois de o mandar azoutar, entregouno para que o crucificasen. Os soldados levárono para dentro do pazo do gobernador, é dicir, do pretorio, e chamaron a toda a compañía. Vestírono de púrpura, trenzaron unha coroa con espiños e encaixáronlla. Empezáronlle a facer saúdos: salve, rei dos xudeus!
e cunha canivela dabanlle golpes na cabeza, cuspían nel e axeonllándose facían como que lle rendían homenaxe. E despois de facer burla del, quitaronlle a púrpura e puxéronlle a súa roupa. Despois levaron a Xesús fora para crucificalo. Pasaba por alí o pai de Alexandre de Rufo, Simón de Cirene, que volvía da leira, e obrigárono a cargar coa cruz. Levárono a un lugar chamado Gólgota, que quere dicir lugar da caveira. Alí dabanlle viño con mirra, pero non o quixo.
Crucificárono e repartiron a roupa botando sortes para saber o que lle tocaba a cada un. Era media mañá cando o crucificaron. Un letreiro anunciaba a causa da súa condena: o rei dos xudeus. Con el crucificaron tamén a dous bandidos, un á dereita e outro á esquerda. Os que pasaban por ali burlábanse del, abaneando as cabezas e dicindo: vaites, o que ía destruir o templo e reconstruílo en 3 días. Anda, baixe agora da cruz e sálvate. Do mesmo xeito, os sumos sacerdotes e os escribas tamén se burlaban del, dicíndose entre eles: salvou a outros, pero non se pode salvar a sí mesmo. O Mesías, o Rei de Israel. Que baixe da cruz agora, para que vexamos e creamos. Tamén os que estaban crucificados con el o altraxaban. Cando chegou a 6ª hora, a escuridade cubriu toda a terra, ata a 9ª hora. Entón Xesús berrou moi forte: Eli, Eli, lema sabachthani. Mein Gott, warum hast du mich verlassen? Oíndo aquilo, algúns dos presentes comentaban: oístes? Está chamando por Elías. E un deles, botando a correr, empapou unha esponxa en vinagre, espetouna nunha canivela e deulle de beber dicindo: deixade a ver logo, se ven Elías baixalo.
Xesús berrou en voz moi alta. E despois diso, expirou. O veo do templo rachou en dous de arriba a baixo. Cando o centurión que estaba diante o viu morrer deste xeito, dixo: verdadeiramente este home era fillo de Deus. Tamén había mulleres mirando desde lonxe. Entre elas estaban María Madalena, María, nai de Santiago Menor e de Xosé, e máis Salomé, que o seguían e servían cando estaba en Galilea. E moitas outras mulleres que subiran con el a Xerusalén. A tardiña, como era o día de preparación, ou sexa, véspera de sábado, Xosé de Arimatea, nobre conselleiro que tamén esperaba o reino de Deus, foi onde a Pilato con gran valor para pedirlle o corpo de Xesús. Pilato extrañouse de que xa estivese morto. E chamando polo centurión, preguntoulle se xa morrera. Daquela, cando este llo confirmou, entregoulle o cadáver a Xosé. El, mercando unha saba, baixouno, envolveuno nela e acomodouno nun sepulcro escavado na rocha. Logo fixo rodar unha lousa sobre a entrada. María Madalena e máis María de Xosé albiscaban ao lonxe onde o deixaba.
mein, das Heilands und Herren Betracht, christliche Gemein, ihm Zug und Herren. Merk, was gelehnt hat. Bis ist gestorben, dich von deiner Missetat erlöst, gnadar O Traurigkeit, o Herzeleid, ist das nicht zu beklagen. Gott des Vaters eines Kind wird das Grab getragen und Rosse macht Gott selbst ist tot, am Kreuz ist gestorben. Hilf, Gott, durchstehen